try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's... Bo día a todas e a todos. Como ben sabedes, hoxe é 25 de novembro, día no que se pon o foco na eliminación das violencias contra as mulleres, pero na loita pola igualdade, non couso dun día. Que as nenas e as mulleres vivamos nun mundo libre de violencias machistas non é unha meta fácil, pero conseguir ese obxectivo igualitario é un fin polo que paga a pena loitar e esa loita debe facerse entre todas as persoas e en todos os ámbitos. Así que dende aquí, dende o noso cole, dende o cole de Seixalbo, dicimos alto e claro que no noso cole rexeitamos a violencia de xénero. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Mostradelo son estas pañueletas que o centro acaba de adquirir e que mostran unha mensaxe moi clara. Pois sí que rexeitamos a violencia, sí que manifestamos a nosa repulsa. A unión fai a forza, e hoxe imos simbolizar esa unión a través desas pulseiras que todas e todos levamos postas. Agora en orden imos mostrar a nosa unión e ímolo facer creando un lazo humano, un lazo contra a violencia machista. Un no violencia! No noso cole rexeitamos a violencia de xénero.